Pois nos levamos acampados aquí no Obradoiro xa 3 días. Bueno, somos un grupo bastante bo de xente. O primeiro día éramos da orde de 50 persoas, onte fomos o doble e algún máis. Moi bo ambiente e, sobre todo, a xente ten moi claro o que quere. A xente ten moi claro o que quere. Penso que todos e todas estamos indignados, indignadas, e aparte temos ganas de facer algo ao respecto. Xa empezamos a falar de propostas concretas, tanto a nivel organizativo daqui da acampada como a nivel máis político, teórico, bueno, para facer algo que sexa efectivo a nivel legal. Falamos de facer un proxecto de lei no que se contemplen reformas da lei electoral, na fiscalidade, bueno, todos os puntos que salimos no manifesto. E de momento imos estar aquí polo menos ata o domingo. É a nosa intención se todo vai ben. A lei electoral tal como está agora non representa claramente unha democracia real, que no fondo é o que pedimos. Non entendemos por que o voto nun sitio vale máis que o voto noutro, se na Constitución di que todos somos iguais, en dereitos e deberes. Temos que facer unha labor de debate e reflexión precisamente para aclarar ese tipo de cuestións, é dicir, por que se pide un mínimo de votantes, por que se pide un máximo, por que uns valen máis que outros. O sea, nos falta tamén algo de formación a ese nivel, porque nos somos xente moi diferente e non todo o mundo está ao tanto de como funciona a lei electoral. O momento complicado vai ser o sábado, polo que todos sabemos de que teóricamente nunha xornada de reflexión non se pode estar na rúa nin facer actos de tipo político ou reivindicativo ou case nada, vamos, case ningún. De todas formas, nós tamén invitamos a reflexión e, sobre todo, a que a xente reflexione en común. Entón, o día de reflexión, a xornada de reflexión, esperamos xuntar aquí a moita xente, porque eu penso que realmente cantos máis sexamos, é moito máis doado e moito máis seguro que podamos seguir facendo o que estamos facendo aquí. Despois do domingo, home, tampouco vamos... Noutras cidades están xa ca idea de o domingo marchar. Nos, en principio, aderímonos a iso. Agora sí, deixar moi claro que isto non queda só no domingo, no día despois das eleccións. De feito, xa se está falando continuar con este movimento ata o ano que ven, que son as eleccións xerais, que é onde realmente nos xogamos moito. Estamos moi sorprendidos ca reacción de tanta xente que se solidarizou de xeito totalmente voluntario, que nos trouxo comida, que se sumou á asamblea, que danos cartos incluso. O sea, recibimos unhas cantas doacións. Sí, varios locais da zona bella aportaron comida e bebida, tamén Casa Manolo nos deu un montón de polo e máis cousas, no Bartolo nos deron unha chea de auga e botellas de tal. Na Praza de Abastos trouxeron onte dúas caixas de fruta para todos, mesmo xente que foi á súa casa a cociñar e veu aquí con comida, que non só é aquí na Galiza ou no Estado español, non é só aquí, é unha cousa que se está estendendo como a pólvora. Penso que aquí non temos medo de que ninguén nos vote, porque somos moitos e moitas e estamos bastante decididos. E, sobre todo, temos moi pouco que perder, quero dicir, xa o primeiro día xa nos identificaron e aquí ninguén marchou. Mandamos un documento legalizador para a delegación do goberno e obtivemos unha resposta positiva no sentido de que podíamos poñer as tendas. Entón, a policía, a verdade é que non nos deu ningunha pega, tamén temos moito cuidado de manter isto ben limpo, de molestar o menos posible. Considero que realmente, tal e como estamos na situación actual, estamos nun sistema democrático que non funciona correctamente, non representa correctamente o pobo como se supón que debería. Considero que este é prácticamente o único xeito que temos de darnos a oír, de deixar que se escoite o noso descontento co sistema democrático, porque realmente non se nos permite dende as urnas e dende o sistema democrático criticalo. Esta democracia non nos representa, esta democracia non nos representa, esta democracia non nos representa, esta democracia non nos representa.
hay pan, a tanto chorizo.